Pois un ano máis estamos aquí celebrando o Día Nacional de Galicia, o Concello de Ames, que sempre celebramos con anterioridade ao propio día, que se celebra en Santiago, e este ano nun acto tamén moi emotivo e moi especial, sobre todo porque vamos a premiar a 5 mozas de aquí de Ames, do Concello, que fai casi 20 anos crearon a Asociación Cultural e un grupo que se chama As Maianas, e que percorreron todo Galicia pois levando o nome de Ames, non? E é bo recoñecer tamén pois esta cultura tradicional, a cultura oral, a cultura que conserva o noso de Galicia, o propio. E por eso, bueno, pois satisfeito porque sexan estas 5 mozas as que reciban este ano a medalla. As Maianas pasan desde hoxe a formar parte da nómina de persoas e entidades distinguidas coa medalla do Concello de Ames. Ese é o Ames que queremos seguir construindo, un Ames innovador e moderno, pero orgulloso das súas raíces. Un Ames que mira ao futuro, sin esquecer nunca de onde ven, un Ames que celebra Galicia non só un día ao ano, senón cada vez que defende a súa lingua, a súa cultura e a súa identidade. Feliz Día Nacional de Galicia. Gracias, Ruth, Ainhoa, Cruz, Irene e Inés por a vosa labor. Viva Galicia e viva Ames. Hola, pues somos as Maianas, estamos super orgullosas de recibir a medalla de honra do Concello de Ames, é un orgullo verse homenaxeado na casa e nada, con nervios, con tensión para vivir este momento tan importante para nós e que pretiño de cumplir esas 2 décadas de funcionamento, pues esteamos aquí recibindo esta honra. Así que nada, alegrámonos de que a xente se alegre do noso recoñecemento.